Annie Leibovitz é unha das fotógrafas máis influíntes das últimas décadas. Sexta exposición da Fundación Marta Ortega Pérez, a primeira dedicada á obra dunha muller. A primeira parte da exposición é o mural dos Rolling Stones, que é a xira que fixo Annie con eles cando era moi xoven ela. Son 400 fotografías que compoñen un único mural e xa somente por eso ali a xente disfruta un montón, pasan un montón de tempo. Corría o ano 1975. Annie Leibovitz era unha fotógrafa de 20 e poucos anos. Foi con eles en toda a xira e foi un traballo maravilloso, como di ela, aprendeu moitísimo e di que todo fotógrafo xove debería empezar con unha experiencia así de forte para aprender a coller imaxes de certas situacións. Xa ia asomando a enorme retratista e captaba así o movemento da música. Non en van, a nai da fotógrafa era bailarina. O seu pai era militar, ela viaxaba moito con el en coche. Cando empezou a fotografiar, empezou a ter esos recordos, a oír na parte de atrás dos coches. Adoita falar Annie Leibovitz daqueles traslados da familia, daquelas horas de viaxes frecuentes. A mirada da nena enmarcando o mundo na ventá do coche, vendo a vida a través dun recadro. A xanela como o primeiro visor da futura fotógrafa. Son retratos, pero en realidade Annie non fai retratos, senón que fai escenografías. Din dela que é quen de ver o que ninguén ve. De abrir camiños inexplorados. Xa se trate de actrices, políticos, músicos científicos, artistas ou raíñas. O persoaxe como que florece da escena que ela monta. Nas distintas partes da mostra podemos contemplar a evolución creativa da fotógrafa, que nos conduce á alma da exposición, a sección que lle dá título. Wonderland é a parte de moda, o traballo que fai Annie de moda durante moitos anos e onde traballa como se foran superproduccións de cinema tamén. As que teño aquí detrás de mí pódese ver perfectamente pois Alicia en Wonderland, o Mago de Oz, hai un montón de escenas que todos temos na nosa cabeza dende sempre e que Annie trouxo a actualidade. 5 décadas de traballo de Annie Leibovitz, capaz de capturar a esencia cun disparo. Os seus 76 anos é a fotógrafa máis solicitada. Conta que aproveitou unha viaxe a Madrid polo dos retratos dos reis para se achegar á Coruña e coñecer este espazo. Para ela foi unha experiencia boísima vir aquí e ver a exposición de Irving Penn e non tuvo ninguna dúbida de que este era o lugar onde tiña que estar unha exposición tan grande como esta. Imos continuar con 2 exposicións ao ano. Polo de agora, quedamos bailando o son de 800 fotos de Annie Leibovitz. I wanna see you dance tonight.